A través dunha moción presentada para o seu debate na vindeira sesión plenaria, os nacionalistas pídenlle ao equipo de goberno a convocatoria pública da praza do xefe da policía local. Dende a xubilación da persoa que ocupaba este posto, hai xa varios meses, a praza está a ser cuberta de xeito interino por outro axente, que foi nomeado pola alcaldía. Transcurriu un tempo e vemos que se está a esgotar o tempo de nomear unha persoa que non sexa interina ao respecto, e entón o que hai é, dende a alcaldía xa que foi e é quen o nomea directamente este cargo, pois que ten que propoñer, é dicir, o que é unha convocatoria pública conforme ao que son os principios de igualdade, de méritos e de capacidade. Os nacionalistas recollen tamén o malestar de moitos dos axentes pola falla de medios, un problema que está a provocar en moitos casos que non poidan desenvolver axeitadamente o seu traballo. As dificultades ou as faltas de medios que está a ter a mesma policía local respecto a diferentes medios materiais que están vindo, pois, polo uso e demais, pois están vendo que están mermando as súas funcións. Entón, pois, polo tanto, pois preocúpanos o no sentido no que no plano laboral se repercute na súa propia seguridade, da propia policía, e na seguridade dos veciños.